Neste centro loxístico, situado na parroquia de Romai en Portas, almacénanse as 266 toneladas de alimentos que recibe a Cruz Vermella. Proceden da primeira remesa do Programa de Axuda Alimentaria 2021 do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Esta mañá visitou as instalacións a subdelegada do Goberno en Pontevedra. Maica Larriba aproveitou para poñer en valor o traballo que veñe desenvolvendo tanto o Banco de Alimentos como a Cruz Vermella. O traballo que fai para que a todas aquelas persoas que precisen de alimentos por cuestión da súa propia necesidade e dunha necesidade sobrevenida como consecuencia deste ano terrible que estivemos pasando, que afortunadamente estamos superando, pois podan dispor nas mellores condicións, respetando a súa privacidade, cos alimentos que dentro do Ministerio fanse chegar. Entre os recursos dispoñibles, alimentos infantís, leite ou diversos tipos de alimentos en conserva. Os máis de 266.000 kilos de alimentos que o Ministerio entregou á Cruz Vermella vanse repartir agora por todos os concellos da provincia de Pontevedra. Por toda a provincia de Pontevedra. O Cruz a que recibe, ela ten os seus mecanismos e as súas vías de distribución para que cheguen ás persoas de todos os términos municipais da provincia de Pontevedra. Esta é a primeira remesa de alimentos que se entrega, representa o 40% do total que vai recibir este ano a provincia de Pontevedra. O resto do material entregarase nunha segunda xeira no mes de outubro. Dende a Cruz Vermella asumen a entrega renovando o seu compromiso de facerlles chegar estes alimentos a quen máis o precisa. Estamos aquí para intentar que la gente reciba los productos y bueno, ayudar un poco a que todo el mundo tenga un poco en su casa, que tenga las necesidades cubiertas, y es nuestro trabajo el poder llegar a todas las personas que se pueda. O volume de alimentos malia a pandemia é semellante ao de anos anteriores, buscando cubrir as necesidades dunhas 10.000 persoas, entre os que máis recorren a esta prestación, colectivos desfavorecidos e persoas desempregadas.